Euskadi. Andiden dende Irún a Somorrostro e de Ustarroz a Berguenda. Pasei por Gasteiz e por Donostia. Crucei o Gran Bilbao ou Gran Babel, coa lembranza viva como a brasa dunha máxica verba inextinguível de Gabriel Aresti Segurola. Voz varil e clara e neboenta, patria euskera, difícil, rexa, combatida. O rumor do mar tiña unha música fosca, poderosa como a mensaxe dun antergo Deus. A luz tenra dos vales, sofrindo un ceo gris tristura, escoaba a lavarada das cores da Icurriña, símbolo dun pobo que non poderá ser destruído endexamais. O camiño é unha nostalgia. Manuel María. Aresti finou antes de rematar a longa noite de pedra. Deixou escrito a poesía e martelo e anunciou o amencer. A pedra é necesaria na construcción das pontes e o martelo e o traballo e a suor. Segundo o pobo acordaba no abrente que anunciaba a fin da longa noite de pedra, tamén os escritores e escritoras se ergueron. Egia bat esateagatik, alabak hil behar bazaizkit. Andrea bortxatu behar badidate, etxea lurrarekin berdindu behar bazait. Egia bat esateagatik, ebaki behar badidate nik eskribitzen dudan eskua, nik kantatzen dudan mihina. Egia bat esateagatik, nire izena kenduko badute euskal literaturaren urrezko horrietatik, inoiz, inola, inon, ez naiz isilduko. As voces convertéronse en clamor. Os desexos tantos e tantos anos reprimidos, as sementes plantadas na longa noite, prenderon, agromaron. Deste xeito, en 1977 surdiu a Asociación de Escritores en Lingua Catalana. 3 anos máis tarde, en 1980, naceu a Asociación de Escritores en Lingua Galega. Finalmente, a Asociación de Escritores Vascos creouse en 1982. Erguéronse os 3 piares da ponte. Só se precisaban as traves entre eles para que fose unha ponte. A primeira asentouse en 1984, ano sinalado na historia da literatura. Reunits a Poblet el dia 24 de juny de 1984, nosaltres, escriptors gallecs, bascos i catalans, manifestem 1. En contra de tot intent de manipulació i de desvirtuació cultural i nacional, són escriptors gallecs, bascos i catalans aquells que usen com a instrument de creació les seves respectives llengües, és a dir, gallec, èuscar i català. 2. Malia os adiantos da normalización, fundamentalmente acadados pola loita reiterada, tanto dos escritores como a doutros sectores sociais cunha forte conciencia nacional, atopámonos moi lonxe aínda agora dos mínimos exixíveis nunhas sociedades nacionais afirmadas. 3. O compromiso rexo de establecer relacións eta Euskal continuadas Herriko de literatura eta kultur adierazpen ezberdinen artean, hartu eman etengabea eta ekintza bateratuak eratzeko konpromiso zintzoa dugu. Hori horrela izan dadin, behar den azpiegitura nahikoa sor dezatela eskatzen diegu erakundeei. Elkarren arteko harremanak emaitza eraginkorrak eman ditzaten, eta gure literaturek nazioarteko esparru guztietan zabalkundea eta ordezkaritza izan dezaten. 4. El compromís de les nostres associacions de mantenir una relació constant, mitjançant la creació d'un equip de treball conjunt amb la missió, entre d'altres, de garantir l'intercanvi d'informació sobre la producció literària, posar en marxa publicacions comunes, impulsar traduccions mútues, així com beques destinades a afavorir els transvasaments d'experiències culturals, vetllar per la defensa conjunta i solidària dels interessos professionals. 5. Que o encontro demostra a intensa inquedanza dos escritores, tanto polo que atinxa as problemáticas das nosas nacións en Estado, como no tocante á defensa efectiva dos dereitos humanos,
Deste modo, constatan o feito dunha represión que tamén concerne a escritores tanto das nosas nacións como a doutras do salatu mundo. nahi dugu. Biltzar honetan zabaldu den bidean aurrera begira, lan egiteko asmoz, bigarren biltzarrerako deia luzatzen diogu geure buruari. Datorren urtean, Euskal Herrian. Dende que se asinou o manifesto de Poblet, Galeuska xuntouse anualmente, relevándose as asociacións na organización tanto a hora de botalas a andar como na escolla dos lugares de encontro. Foi así como Galeuska foi percorrendo as terras de cada unha das linguas. Desta maneira visitáronse lugares simbólicos: Guernica, Santiago, o Principado de Andorra, Iruña. Proclamáronse os territorios lingüísticos máis alá das fronteiras e das divisións políticas: Biarritz, Mallorca, Castelló, fortalecendo as relacións entre os escritores do mesmo xeito que as relacións entre as literaturas. Porque as asociacións forman as os escritores e escritoras, e porque eles e elas viven o seu tempo e o seu espazo, foron tratando temas do interese de todos: os dereitos lingüísticos, a súa normalización, as relacións coas institucións, o labor de traducción, a tradición, a vanguarda, a ruptura, a transgresión, ata chegar ao Galeuska do ano 2006, en Iruña por segunda vez. Para traballar sobre iso, aquí se xuntaron os tres presidentes das asociacións. En Chillida Lecu, neste sitio que non pode ser máis axeitado para representar tradición e ruptura, vanguarda e pasado, superación de tabús, todo iso e máis. Tanto valor simbólico como teñen os símbolos e representacións na arte. Hai que destacar o tema que se escolleu para tratar no Galeuska deste ano, o tabú. O tabú é aquelo que dá razón de ser ao escritor para transgredilo. É fundamental, é importantísimo que o escritor como unha punta de lanza social vaya abrindo, vaya rompendo os tabús que xenerou a propia sociedade para facela avanzar. Ehun da 50 urte dira Freud jaio zala, hark idatzizun totem eta tabu, aztertu ahal izateko gizarte jakin batean zer den sakratua eta zer den debekua, eta esan daiteke zoritzarrez politikoki eta kulturalki ere gure nazioak oraindik ere tabu direla eta debekatuak direla. Galeuska continua sent un tabú vist des de l'òptica de l'estat espanyol, vist des de l'òptica espanyola, perquè continuen no acceptant-se les característiques específiques de poble, dels nostres pobles, de pobles individualitzats, amb una llengua, una història, una cultura i, lògicament, una literatura diferents. O camiño que hai que abrir é tan inmenso como ao mar. Iso foi o que se viu no Galeuska do ano 2000 en Lequeitio, a comezos do novo milenio. Xa que falamos do mar, polo tanto, e do mesmo xeito, tan libres como a el o pode ser e comprometéndose a ser tan ousados como para navegar por el, renovando Galeuska. Os falantes do catalán, do éuscaro, do galego, linguas tan bellas ou máis que calquera outra de Europa, ben saben o que son 23 anos.